Se todavía estás matinando o que facer durante a fin de semana, a Feira da Artesanía e Antigüidades da Pontenova pode ser unha das opcións máis interesantes. Do 6 ao 8 de decembro, os millores expertos do sector ofrecerán os seus produtos a todo aquel que goste dos obxectos con historia. Contaremos con aproximadamente uns 60 profesionais, tanto da antigüedade como da artesanía, vidos desde moi distintos puntos da xeografía nacional e incluso do estranxeiro. É importante para dinamizar a economía tanto do rural como da provincia. A cita tamén contará coa presenza de artesáns que realizarán obradoiros en vivo sobre azoquería, cestería, ferro, madeira ou pintura decorativa, entre outros. Pero esta edición, a 13ª xa, contará con novidades especiais. A exposición de instrumentos medievais que son do tempo, da pedra madeira, que foi un traballo moi longo de casi a legislatura inteira pasada, de moitos profesionais que convertiron esos instrumentos do século XII e XIII que estaban nas esculturas en realidade. A Pontenova será o primeiro lugar que reciba esta exposición que xirará por toda a provincia a partir de agora. Os coches clásicos, motos e vespas tamén terán o seu espazo nesta consolidada Feira de Antigüidades.